Genesal Energy é un grupo empresarial galego cunha traxectoria de 30 anos no deseño, fabricación e suministración de grupos electróxenos. A nosa misión é ofrecer produtos de alta calidade, innovadores e respetuosos co medio ambiente, mellorando a seguridade enerxética en todo o mundo. Conscientes do cambio climático, desenvolvemos Greenesal, o noso ambicioso plan de transición enerxética, centrado en 3 áreas fundamentais. O primeiro pilar é a transformación dos nosos produtos. Neste senso, desenvolvemos o OLLI, un sistema avanzado de xestión e almacenamento enerxético. Tamén estamos explorando combustibles sostibles, como o HVO, o hidróxeno e o biogás. O segundo pilar é a sostibilidade en toda a cadea de valor. Para iso, instalamos fachadas e cubertas fotovoltaicas na nosa sede en Bergondo. Os resultados falan por si sós. En 2023 producimos 71.851 kWh de enerxía renovable. A nosa pegada de carbono diminuiu un 49% dende o 2021, mellorando a nosa certificación enerxética de E a B. O terceiro pilar é a creación de alianzas. Coa Universidade de Santiago de Compostela creamos a Cátedra de Transición Enerxética. Todas estas accións están aliñadas cos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da Axenda 2030, facendo público o noso compromiso a través de diversas campañas de difusión. En Genesal Energy lideramos co exemplo, promovendo un cambio positivo e duradeiro na sociedade. O noso compromiso coa sostibilidade, a innovación e a colaboración fainos merecedores deste recoñecemento. Genesal Energy, impulsando a transición enerxética cara a un futuro sostible.